Ahora se me ve a mí también. Sí. A mí tamén. Sí, sí, María Jesús, ahora se te ve, sí. Algo fixen aí na cámara. Vale, Ya estamos. vale. Bos días. Sendo as 9:06 constitúese mesa de contratación para as prestacións ás persoas maiores no Centro de Atención a Persoas Maiores de Afonsagrada, expediente número 2025 con 02000082. Procédese a dar as puntuacións concedidas nos criterios sometidos a xuizo de valor de seguido se procederá a apertura de criterios sometidos a criterios automáticos. Continúas, Carmen. Sí. Proposta técnica vinculada co Plan de Traballo, Calidade Asistencial e Prestacional a Rodas Vivenda Comunitaria SL 14,80 puntos, Domicilia Aliados pola Integración SL 6 puntos, Eulen Servicios Sociosanitarios SA 7 puntos, Gerusia SL 4 puntos, Ourensénior SL 13 puntos. Medidas para garantir a estabilidade na cobertura das prestacións, as Rodas Vivenda Comunitaria 14,80 puntos, Domicilia Aliados pola Integración 7 puntos, Eulen Servicios Sociosanitarios SA 4 puntos, Gerusia SL 1 punto, Ourensénior SL 13 puntos. Proposta técnica dos produtos alimenticios no ámbito da proximidade, calidade e sustentabilidade, as Rodas Vivenda Comunitaria 4,80 puntos, Domicilia Aliados pola Integración SL 3 puntos, Eulen Servicios Sociosanitarios SA 3 puntos, Gerusia SL 1 punto, Ourensénior SL 2,5 puntos. Total, as Rodas Vivenda Comunitaria SL 34,40, Domicilia Aliados para a Integración SL 16, Eulen Servicios Sociosanitarios SA 14, Gerusia SL 6, Ourensénior SL 28,50. Procedería ahora a la apertura de los criterios a evaluables automáticamente, cuando puedas, José. Sí. A Rodas Vivenda Comunitaria SL. Comprométese a executar o contrato cos seguintes prezos unitarios. Persoa usuaria con autonomía, 60,60 euros ao día. IBE, 2,42 euros. O que fai un total de 63,02 euros día. Persoa usuaria dependente, 62,30 euros día. IBE, 2,49 euros. O que fai un total de 64,79 euros día. Comprométese a realizar as seguintes prestacións complementarias, dúas técnicas de salón de peiteado e unha técnica de depilación barbería mensuais. Dúas sesións de quiropodia mensuais para cada persoa usuaria. Comprométese a realización dos seguintes eventos ou festexos, 4 eventos anuais. Comprométese a realización dun plan de formación que consta das seguintes horas por ano e traballador, plan de formación maior ou igual a 50 horas ano por traballador. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación de Lugo, sí. Efectos de desempate 25,2%. Domicilia Aliados por la Integración SL. Comprométese a executar o contrato cos seguintes prezos unitarios. Persoa usuaria con autonomía, 59,98 euros día. IBE, 2,40, o que fai un total de 62,38 euros día. Persoa usuario dependente, 61,46 euros día. IBE, 2,46 euros, o que fai un total de 63,92 euros día. Comprométese a realizar as seguintes prestacións complementarias, dúas técnicas de salón de peitado, unha técnica de depilación barbería mensuais, dúas sesións de quiropodia mensuais para cada persoa usuaria, comprométese a realización dos seguintes eventos ou festexos, 4 eventos anuais, complétese a realización dun plan de formación que consta das seguintes horas por ano e traballador, plan de formación maior ou igual 50 horas por traballador. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación de Lugo, sí. Efectos de desempate 346,8. Eulen Servicios Sociosanitarios SA.
Compromete a executar o contrato cos seguintes prezos unitarios. Persoa usuaria con autonomía, 60,50 euros día. IBE, 2,42 euros. O que ascende a un total de 62,92 euros día. Persoa usuaria dependente, 61,99 euros día. IBE, 2,48, o que fai un total de 64,47 euros día. Comprometes a realizar as seguintes prestacións complementarias: dúas técnicas de salón de peiteado, unha técnica de depilación barbería mensuais, dúas sesións de quiropodia mensuais para cada persoa usuaria. Comprometes a realización dos seguintes eventos ou festexos, 4 eventos anuais. Comprometes a realización dun plan de formación que consta das seguintes horas por ano de traballador, plan de formación maior ou igual a 50 horas ano por traballador. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación de Lugo, si. Efectos de desempate, 5.170, 150. Gerusia SL. Comprométese a executar o contrato cos seguintes prezos unitarios. Persoa usuaria con autonomía, 59,46 euros día. IBE, 2,38, que fai un total de 61,84 euros día. Persoa usuaria dependente, 60,23 euros día. IBE, 2,41, o que fai un total de 62,64 euros día. Comprométese a realizar as seguintes prestacións complementarias: dúas técnicas de salón de peiteado, unha técnica de depilación barbería mensuais. Dúas sesións de quiropodia mensuais para cada persoa usuaria. Comprométese a realización dos seguintes eventos ou festexos, 4 eventos anuais. Comprométese a realización dun plan de formación que consta das seguintes horas por ano de traballador. Plan de formación maior ou igual a 50 horas ano por traballador. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación, si. Efectos de desempate, 513. Ouren Senior SL. Comprométese ao cumprimento da execución do contrato polos seguintes prezos unitarios. Persoa usuaria valorada como autónoma, 60,30 euros. IBE, 2,41 euros, o que fai un total de 62,71 euros. Persoa usuaria valorada como dependente, 62,20 euros. IBE, 2,49 euros, o que fai un total de 64,69 euros. Criterios cualitativos cuantificados mediante cifras, porcentaxes ou valores automáticos. Dúas técnicas de salón de peiteado e unha técnica de depilación barbería. Dúas sesións de quiropodia mensuais para cada persoa usuaria. Comprométese a realización dos seguintes eventos ou festexos, 4 eventos anuais. Comprométese a realización dun plan de formación que consta das seguintes horas por ano de traballador, plan de formación maior ou igual a 50 horas ano por traballador. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación, si. E a efectos de desempate, 14-0. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a
Bos días, sendo as 9:19 horas, constitúese mesa para a contratación de prestacións ás persoas maiores no Centro de Atención a Persoas Maiores de Navia de Suarna. Expediente número 2025 con 02000084. De seguido vamos a proceder a dar a puntuación dos criterios sometidos a xuizo de valor. Carmen. Proposta técnica vinculada co Plan de Traballo, Calidade Asistencial e Prestacional, Domicilio Asociados por la Integración SL, 6 puntos. Eulen Servicios Sociosanitarios S.A., 7 puntos. Ouren Senior SL, 13 puntos. Medidas para garantir a estabilidade na cobertura das prestacións, Domicilio Aliados pola Integración SL, 7 puntos. Eulen Servicios Sociosanitarios S.A., 4 puntos. Ouren Senior SL, 13 puntos. Proposta técnica dos produtos alimenticios no ámbito de proximidade, calidade e sustentabilidade, Domicilio Aliados pola Integración, 3,5 puntos. Eulen Servicios Sociosanitarios S.A., 3 puntos. Ouren Senior SL, 4,5 puntos. Total, Domicilio Aliados por la Integración SL, 16,50 puntos. Eulen Servicios Sociosanitarios S.A., 14 puntos. E Ouren Senior SL, 30,50 puntos. Moi ben, pois procedemos á apertura de criterios automáticos. Domicilio Aliados por la Integración SL. Comprométese a executar o contrato cos seguintes prezos unitarios. Persoa usuaria con autonomía, 57,24 euros día. IBE, 2,29 euros. O que ascende a un total de 59,53 euros día. Persoa usuaria dependente, 58,65 euros día. Con IBE de 2,35 euros, o que ascende a un total de 61 euros día. Comprométese a realizar as seguintes prestacións complementarias. 2 técnicas de salón de peiteado e unha técnica de depilación barbería mensuais. 2 sesións de quiropodia mensuais para cada persoa usuaria. Comprométese a realización dos seguintes eventos ou festexos, 4 eventos anuais. Comprométese a realización dun plan de formación que consta das seguintes horas por ano e traballador. Plan de formación maior ou igual a 50 horas ano por traballador. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación de Lugo, SI, e efectos de desempate, 346,8. Eulen Servicios Sociosanitarios S.A. Comprométese a executar o contrato cos seguintes prezos unitarios. Persoa usuaria con autonomía, 58,78 euros día. IBE, 2,35 euros. O que fai un total de 61,13 euros día. Persoa usuaria dependente, 60,24 euros día. IBE, 2,41, o que fai un total de 62,65 euros día. Comprométese a realizar as seguintes prestacións complementarias. 2 técnicas de salón de peiteado e unha técnica de depilación barbería mensuais. 2 sesións de quiropodia mensuais para cada persoa usuaria. Comprométese a realización dos seguintes eventos ou festexos, 4 eventos anuais. Comprométese a realización dun plan de formación que consta das seguintes horas por ano e traballador, plan de formación maior ou igual a 50 horas ano por traballador. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación, SI, e a efectos de desempate 5.170,150. Ouren Senior SL. Comprométese ao cumprimento da execución do contrato polos seguintes prezos unitarios. Persoa usuaria valorada como autónoma, 60,10 euros día, con IBE de 2,40, o que fai un total de 62,50 euros día. Persoa usuaria valorada como dependente, 62 euros día, IBE 2,48 euros, o que fai un total de 64,48 euros día. Criterios cualitativos cuantificables mediante cifras, 2 técnicas de salón de peiteado e unha técnica de depilación barbería, 2 sesións de quiropodia mensuais para cada persoa usuaria. Comprométese a realización dos seguintes eventos ou festexos, 4 eventos anuais.
Comprométese a realización dun plan de formación que consta das seguintes horas por ano e traballador, plan de formación maior ou igual a 50 horas ano por traballador, comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación de Deputación SI e a efectos de desempate 14-0. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a deliberar. Bos días. Sendo as 9:27 constitúese mesa para a contratación de prestacións ás persoas maiores no Centro de Atención a Persoas Maiores de Ribadeo, expediente número 2025.02000087. De seguido procédese a dar as puntuacións correspondentes aos criterios sometidos a xuizo de valor das empresas valoradas. Continúas, Carmen. Proposta técnica vinculada co Plan de Traballo, Calidade Asistencial e Prestacional, CECA Senior Gestión SL, 14,25 puntos. Domicilio Aliados pola Integración SL, 6 puntos. EUL en Servicios Sociosanitarios S.A., 7,25 puntos. Fundación de Estudios e Análisis, 10 puntos. Gerusia SL, 4 puntos. Mimara Residencial SL, 2,5 puntos. UTEUR en Senior SL, Servicios Asistenciais Vilamoure SL, 13 puntos. Medidas para garantir a estabilidade na cobertura das prestacións. CECA Senior Gestión SL, 14,25 puntos. Domicilio Aliados pola Integración SL, 7 puntos. EUL en Servicios Sociosanitarios S.A., 4 puntos. Fundación de Estudios e Análisis, 7,5 puntos. Gerusia SL, 1 punto. Mimara Residencial SL, 0 puntos. UTE Senior SL, Servicios Asistenciais Vilamoure SL, 13 puntos.
Proposta técnica dos produtos alimenticios no ámbito de proximidade, calidade e sustentabilidade, CECA Senior Gestión SL, 4,60 puntos. Domicilia Aliados pola Integración SL, 4 puntos. Eulen Servicios Sociosanitarios S.A., 3,25 puntos. Fundación de Estudios e Análisis, 0 puntos. Gerusia SL, 1,5 puntos. Mimara Residencial SL, 0 puntos. UT Ouren Senior SL, Servicios Asistenciales Vilamoure SL, 3,25 puntos. Total de puntuaciones, CECA Senior Gestión SL, 33,10 puntos. Domicilia Aliados pola Integración SL, 17 puntos. Eulen Servicios Sociosanitarios S.A., 14,50 puntos. Fundación de Estudios e Análisis, 17,50. Gerusia SL, 6,50. Mimara Residencial SL, 2,50. UT Ouren Senior SL, Servicios Asistenciais Vilamoure SL, 29,25. Procedes a abrir cuando puedas, José, el siguiente sobre. Un momento. No sé por qué. Un momento. CECA Senior Gestión SL. Comprométese a executar o contrato cos seguintes prezos unitarios. Persoa usuaria con autonomía, 54,35 euros día, un IBE de 2,17 euros, o que fai un total de 56,52 euros día. Persoa usuaria dependente, 55,85 euros día, IBE 2,23 euros, o que ascende a un total de 58,08 euros día. Comprométese a realizar as seguintes prestacións complementarias, 2 técnicas de salón de peiteado e unha técnica de depilación barbería mensuais, e 2 sesións de quiropodia mensuais para cada persoa usuaria. Comprométese a realización dos seguintes eventos ou festexos, 4 eventos anuais. Comprométese a realización dun plan de formación que consta das seguintes horas por ano e traballador, plan de formación maior ou igual a 50 horas ano por traballador. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación de Lugo, sí. Efectos de desempate, 671,14. Domicilia Aliados por la Integración SL. Comprométese a executar o contrato cos seguintes prezos unitarios. Persoa usuaria con autonomía, 54,35 euros día. IBE 2,17 euros, o que ascende un total de 56,52 euros día. Persoa usuaria dependente, 55,84 euros día. IBE 2,23 euros, o que fai un total de 58,07 euros día. Comprométese a realizar as seguintes prestacións complementarias, 2 técnicas de salón de peiteado e unha técnica de depilación barbería mensuais e 2 sesións de quiropodia mensuais para cada persoa usuaria. Comprométese a realización dos seguintes eventos ou festexos, 4 eventos anuais. Comprométese a realización dun plan de formación que consta das seguintes horas por ano de traballador, plan de formación maior ou igual a 50 horas ano por traballador. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación de Lugo, sí. Efecto de desempate, 346,8. Eulen Servicios Sociosanitarios S.A. Comprométese a executar o contrato cos seguintes prezos unitarios. Persoa usuaria con autonomía, 53,82 euros día. IBE, 2,15 euros, o que ascende a un total de 55,97 euros día. Persoa usuaria dependente, 55,30 euros día. IBE, 2,21 euros, o que fai un total de 57,51 euros día. Comprométese a realizar as seguintes prestacións complementarias, 2 técnicas de salón de peiteado e unha técnica de depilación barbería mensuais, 2 sesións de quiropodia mensuais para cada persoa usuaria.
Comprométese a realización dos seguintes eventos ou festexos, 4 eventos anuais. Comprométese a realización dun plan de formación que consta das seguintes horas por ano e traballador, plan de formación maior ou igual a 50 horas ano por traballador. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación de Lugo SI. E efectos de desempate 5.170-150. Fundación de Estudios e Análises. Comprométese a executar o contrato cos seguintes prezos unitarios: persoa usuaria con autonomía, 53 euros día, IVA cero, total 53 euros. Persoa usuaria dependente, 53,50 euros día, IVA cero, total 53,50 euros. Comprométese a realizar as seguintes prestacións complementarias: 2 técnicas de salón de peiteado, unha técnica de depilación peluquería mensuais, 2 sesións de quiropodia mensuais para cada persoa usuaria. Comprométese a realización dos seguintes eventos ou festexos, 4 eventos anuais. Comprométese a realización dun plan de formación que consta das seguintes horas por ano e traballador, plan de formación maior ou igual a 50 horas ano por traballador. Comprométese a realización da nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación de Lugo SI. A efectos de embate 297,6. Gerusia SL. Comprométese a executar o contrato cos seguintes prezos unitarios: persoa usuaria con autonomía, 52 euros día, IBE 2,08 euros, o que fai un total de 54,08 euros día. Persoa usuaria dependente, 53 euros día, IBE 2,12 euros, o que fai un total de 55,12 euros día. Comprométese a realizar as seguintes prestacións complementarias: 2 técnicas de salón de peiteado e unha técnica de depilación barbería mensuais, e 2 sesións de quiropodia mensuais para cada persoa usuaria. Comprométese a realización dos seguintes eventos ou festexos, 4 eventos anuais. Comprométese a realización dun plan de formación que consta das seguintes horas por ano a traballador, plan de formación maior ou igual a 50 horas ano por traballador. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación de Lugo SI. E a efectos de desempate 513. Mimara Residencial SL. Comprométese a executar o contrato aos seguintes prezos unitarios: usuario con autonomía, 53,30 euros ao día, IVA 2,13 euros, o que ascende un total de 55,43 euros día. Usuario dependente, 54,77 euros día, IVA 2,19 euros, o que fai un total de 56,96 euros día. Comprométese a prestar os seguintes servicios complementarios: 2 técnicas de peluquería e unha técnica de depilación barbería ao mes, 2 sesións mensuais de podoloxía para cada usuario. Comprométese a realizar os seguintes eventos ou celebracións, 4 eventos anuais. Comprométese a realizar un plan de formación consistente nas seguintes horas ao ano por traballador, plan de formación maior ou igual a 50 horas ao ano por traballador. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación Provincial de Lugo SI. E a efectos de desempate 980, non marca. UT Ouren Senior SL e Servicios Asistenciais Vilamoure SL. Comprométese ao cumprimento e execución do contrato polos seguintes prezos unitarios: persoa usuaria valorada como autónoma, 54 euros día, IBE 2,19 euros, o que fai un total de 56,16 euros día. Persoa usuaria con
Perdón? Ah, no, perdón, escoitei mal. Vale, Perdón. vale. Persoa usuaria valorada como dependente, 55,90 euros día. IBE, 2,24 euros. O que fai un total de 58,14 euros día. Criterios cualitativos cuantificables mediante cifras, dúas técnicas de salón de peiteado, unha técnica de depilación barbería e dúas sesións de quiropodia mensuais para cada persoa usuaria. Comprometese a realización dos seguintes eventos ou festexos, 4 eventos anuais. Comprométese a realización dun plan de formación que consta das seguintes horas por ano de traballador, plan de formación maior ou igual a 50 horas ano por traballador. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Diputación de Lugo, sí. Efectos de desempate 14-0 e... no veo el otro. Bueno, está bien. Finalizada a apertura. Pasamos a deliberar.